Celebramos hoxe o Domingo da Alegría. No medio deste período da Cuaresma, nos lembramos de que o final será a Pascua, por tanto, a alegría, o triunfo. O texto bíblico que vamos comentar é Lucas capítulo 15, versículos de 1 a 3, depois pula de 11 a 32. É a coñecida parábola do fillo pródigo. Jesús conta esta parábola aos fariseus e escribas da lei porque o critican de que acolle aos pecadores. Un pai tiña 2 fillos e o fillo máis novo pede a heranza e vai para un país longe. Nese país ele esbanja todos os seus bens e se lembra de que en súa casa tiña de tudo. Decide voltar con medo, porque non sabe como será acollido pelo pai, mas o pai o acolle con moito cariño. O abraza, o beija, coloca unha túnica nele e dá unha grande festa. O irmão máis vello, que estaba no campo, ao voltar, escuta a música e pregunta que acontece. Explican para ele que seu irmão voltou e seu pai deu unha grande festa para ele. Ele, conversando con o pai, reclama: por que você dá unha festa para meu irmão que saiu de casa e non para mí, que estou sempre contigo? E o pai responde para ele: fillo, todo o meu é teu, mas deberíamos nos alegrar, porque este teu irmão estaba perdido e o encontramos. Tiña morrido e agora reviveu. Que grande lição nos dá o pai da parábola de hoxe, que representa a Deus, como acolle con cariño a ese fillo que o abandonou. Vamos nos cuestionar como nos acollemos ás persoas que erran, que se comportan dunha maneira non adecuada. Pode ser o fillo desobediente, o esposo ou a esposa infiel, o alumno preguiçoso que non estuda, o amigo que nos decepciona, ou aquela persoa que está longe de Deus, afastado da igreja. Como nos comportamos con estas persoas? O texto de hoxe nos oferece 2 posibilidades. O fillo máis vello reage con severidade, con dureza, criticando, julgando e condenando. Porén, o pai da parábola, que representa a Deus, reage con compreensão, acollida, perdoando e dando unha nova oportunidade. Ás veces nos identificamos con o fillo máis vello. Sentimos que somos perfeitos, que nunca erramos, e criticamos e julgamos a aqueles que se equivocan, erran ou se comportan dunha maneira inadecuada. Cando facemos iso, estamos comportándonos como persoas autosuficientes que están cheias de orgullo. O orgullo é o que leva a pensar que nós nunca erramos e a tratar con dureza aos outros. A atitude do pai é moito diferente. Diante do erro, ele é comprensivo, acolledor, perdoa e dá unha nova oportunidade. Así é que Deus nos trata. Aprendamos dele. Ás veces pensamos que por tratar con dureza, con intransigencia, as persoas que erran, eles van mellorar.
A práctica nos diz que non é así. O que realmente axuda a unha persoa a superar seu ego é ser compreendida, acollida e perdoada. É acreditar nele, como Deus, que é o pai da parábola de hoxe, acreditou no fillo máis novo e deu unha nova oportunidade para ele. Aprendamos de Deus. En este tempo de Cuaresma, sellamos como ele, como o pai da parábola, comprensivos, acolledores, saibamos perdoar e dar sempre unha nova oportunidade a aquele que erra. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.